Bo día. En vindeiras xornadas vou poñer un vídeo sobre músicas de Marentes, unha jotiña que gravei de Marentes, que xa sabedes que é un dos meus gaiteiros favoritos do século XX, non? Senón o que máis. Vamos a ensinar un pouco o punteiro que eu emprego para tocar o seu repertorio. Mira de como teño tapado con cera este furado, porque gusta meter o xiromol por diante, non? Ele utilizaba en algunhas ocasións, teño visto,